Arde un coche mientras circulaba en Isorna Rianxo. A conductora saiu do vehículo no momento en que detectou o fume e aos poucos minutos o vehículo xa estaba queimado por completo. Un vehículo da marca Mercedes comezou a arder á última hora desta tarde mentre circulaba en Isorna cara a catoira da autovía do Barbanza no municipio de Rianxo. A conductora e única ocupante abandonou o turismo en canto detectou o fume. A todo lugar desplazáronse bombeiros do Parque Boirense que sofocaron as chamas do coche e tamén extinguiron o incendio e masa forestal pola propagación que produciu o incendio. Nos recibimos ante unha chamada ao 112 ás 8:30 da noite informando que estaba ardendo un vehículo na AC 553 no lugar de Isorna, en Rianxo. Desplazouse unha dotación de bombeiros a todo o lugar e ao chegar ali, pues, efectivamente, o que estaba ardendo era un vehículo que estaba xa completamente calcinado. O lume había pasado ao monte. As tarefas consistiron en apagar o incendio do vehículo e tamén colaborar cos medios do Distrito Forestal, que chegaron 5 minutos despois nosa a apagar o incendio que se producía no monte. No, a muller estaba un poquinho nerviosa, como habitual nestos casos, pero sin ningún problema máis. Foi atendida, creo que, por unha ambulancia que chegou á zona. E, xa che digo, o noso traballo foi apagar o lume do vehículo, máis a colaborar cos do Distrito 4 na extinción do incendio no monte.